Despois de realizar unha primeira entrega na que se repartiron máis de 300 kits de arranque para colaborar co sector comercial da vila no proceso de reapertura dos seus negocios durante a fase 1, o Concello vén de iniciar unha segunda convocatoria, neste caso dirixido a aqueles establecementos que non se beneficiaron da primeira achega. Conseguir dar unha maior protección e fundamentalmente pois tamén concienciar de unha utilización axeitada tanto aos hosteleros como aos comerciantes e ao público que tiveron un comportamento exemplar durante todo este período de confinamento e que esperamos que así o sigan facendo ao longo dos próximos tempos. As bolsas que se están a entregar compóñense de 2 máscaras, 2 pantallas de protección facial e unha garrafa de solución hidroalcohólica. O Concello está a estudar tamén outras propostas, algunhas delas presentadas polos grupos da oposición na Comisión de Seguimento, de cara a apoiar a recuperación do municipio. Esa liña de axudas verase reforzada con outras iniciativas, tanto a nivel bonos sociais como determinados bonos que redunden na adquisición e na compra no comercio local, e iremos plantexando unha serie de propostas orientadas a facilitar esa reactivación económica de un sector tan importante na nosa localidade como é o comercio local.